O programa de outono da Aula CEMIT de Ribeira aumenta o nivel dos cursos. Haberá unha decena de actividades que se desenvolverán entre outubro e novembro. Esta mañá o concelleiro de Novas Tecnoloxías de Ribeira, Francisco Suárez Puerta, presentou a programación que se desenvolverá neste outono na Aula CEMIT. Haberá unha decena de actividades entre os cursos e as probas que se realizarán para cadar certificacións digitais. Haberá diferentes niveis, o de iniciación desenvolverase en outubro e darase un salto en novembro. Temos en primeiro lugar do 1 ao 24 de outubro os luns, mércores e venres de 9:30 a 11 da mañán o curso preparatorio de Comdix, o do nivel de iniciación, que son 15 horas. Este é un curso orientado para persoas que queiran facer o examen e obter este certificado que terá lugar no Aula CEMIT os días 29 e 30 os exámenes. O curso divídese en 6 bloques que basicamente o que permiten é que os asistentes obteñan os coñecementos do entorno digital, teñan información sobre a xestión eficiente da información digital e o uso de ferramentas, dispositivos de software básico. E aumentar coñecementos de ciberseguridade. Do 1 ao 24 de outubro desenvolverase tamén un curso de informática básica. Este xa é distinto ao do Comdix, e aquí o que se vai a facer unha utilización de LibreOffice, é dicir, todo o que é internet básico, a creación de uso de correo electrónico, o que viña facéndose ata o de agora de iniciación as novas tecnoloxías, que xa digo, pouco a pouco iremos subindo de nivel. E por último, do martes 21 ao xoves 23 teremos un taller que se chama A miña banca digital, fácil e segura, da man da Amtega. Durante estes cursos, que xa se fixo algún similar anteriormente, o que se enseña a xente a facer un bo uso do que son as ferramentas a través de apps, caixeros ou webs, para que non sufran ningún tipo de problema. O curso consta de 3 bloques formativos nos que se abordará a seguridade, os timos e haberá parte práctica. O 27 de outubro será que do curso aprende a descargar apps en todos os teus dispositivos, que se impartirá de 12 a 1, e o 29 e o 30 haberá probas, o mércores para a certificación de competencias digitais e o xoves para o Comdix. En novembro xa imos a intentar, como vimos facendo habitualmente, subir un pouco o nivel. Vámonos xa á preparación do mismo curso anterior como é o Comdix, pero xa nun nivel intermedio. Aquí os alumnos aprenderán a navegar, a topar e filtrar, evaluar, verificar e manexar información, datos e contidos, e así como, iráse facendo pouco a pouco o uso de ferramentas de comunicación digitais, identidade pública, mensaxería, videoconferencias, etc. Este curso terá lugar do 3 de novembro, luns, mércores e venres, de 9:30 a 11 da mañán, do día 3 ao día 24. Nese mesmo período e días de semana, pero de 11:30 a 1, impartirase o curso de informática a nivel medio avanzado, onde se perfeccionará o LibreOffice, internet, o correo ou a inteligencia artificial. Faremos o mércores 26 de novembro os exámenes para cadar o nivel intermedio de Comdix, tamén os horarios serán como no mes anterior, de 10 a 12 da mañán e de 12 da mañán a 2 da tarde. E o xoves 27, o día seguinte, tamén se poderá facer o examen Comdix de 10 a 12 da mañán e de 12 a 2 da tarde. Xa digo, a intención é pouco a pouco ir facendo unha integración para os veciños de Ribeira, para que podan facer uso de todo tipo de tecnoloxía, especialmente as que entendemos que a día de hoxe son as máis empregadas. O concelleiro de Sanidade ribeirense, Juan Luis Furones, apuntou que a formación é clave para prevenir condutas aditivas vencelladas ás novas tecnoloxías. Empezamos a tener problemas moi serios derivados de as condutas adictivas sen uso de sustancias, por o tema das aplicacións móviles, o xogo online, a ludopatía, por exemplo, e outras que están cada vez a verse máis. Entonces, isto non deixa de ser unha iniciativa máis en apoio da prevención de todas estas problemas que estamos a ter e que moitas veces quedan esquecidos nas casas e nos bares e desgraciadamente nas casas de apostas. Para inscribirse nestes cursos é preciso chamar ao 981 87 6943 ou escribir ao correo cemit.ribeira@xunta.gal.